Ben, boa tarde. Benvidas, benvidos os que vos achegades a esta saga do encontro. Estamos María Pousa e Cristina Novoa da Asesoría de Bibliotecas Escolares. Imos facer unha intervención pois un pouco repasando, por dicilo así, algúns feitos que aconteceron nas bibliotecas escolares nestes meses pasados, pero sobre todo, a ver se non nos liamos co tempo, vamos a ver cales son xustamente esas actividades que xa se están facendo desde algunhas bibliotecas en estes tempos confusos, complexos, que nos está tocando vivir e donde a biblioteca escolar ten un papel fundamental, como fomos vendo pois, nas intervencións que tivemos ata o momento. Non? Titulamos así Retos das bibliotecas escolares en tempos de actividade non presencial, pero estades presentes nos centros en este momento e en definitiva vai ser algo mixto, é dicir, por se acaso ven o lobo, pois se temos que pechar os centros, pois que cousas pasaron cando estiveron pechados e cales a mellor poden pasar e poden mellorar, non? É un pouco a idea. Ben, simplemente, bueno, tamén comentar antes de nada, verdad, María, que nos fixemos unha presentación moi completa, bastante completa, que ven sendo un repositorio como de boas prácticas e que estará a vosa disposición, que non vamos a abrir todas as ligazóns que preparamos, pero que intentaremos abrir algunha, pero que vos pode despois servir un pouco de guieiro e un pouco de, pois eso, de repositorio de boas prácticas para que vos, cando estea xa subido en RedeB, pois podades consultar a vosa maneira. A primeira diapa fálanos desa primavera extraña que tivemos, non? E como, desde a Asesoría de Bibliotecas Escolares, pois por un lado fixemos como dúas accións, dúas intervencións pensadas. Non? Por un lado, había propostas que facer aos centros que seguían traballando para conmemorar eses días que ademais a primavera en Galicia ten moitísimos días non? Que son moi gustosos para traballar desde a biblioteca escolar porque teñen que ver co libro, coa poesía, co Día das Letras, en fin, todos os que xa coñecedes, e, por outro lado, a parte das propostas que nos puidéramos facer ou recoller aquelas das institucións que hai detrás de algunhas desas celebracións, pois tamén recoller as actividades que estaban facendo os centros, que estabades facendo nos centros. Ben, non sei se queres comentar, María, algunha data en concreto que foi como moi rica, sí, non? Bueno, En experiencia. Sí, das datas que tedes aí na diapositiva, que despois poderedes abrir, que ahora non nos vai a dar tempo, houve como tres moi potentes. A do Día da Poesía, que ademais tuvemos tamén unha implicación nas redes, a do Día do Libro, que foi, a verdad, foi unha gozada ver todo o que se fixo, a implicación das familias, dos rapaces, de mestres, todos desde a distancia, e as letras galegas. Esas letras galegas que foron adiadas na súa celebración, pero que, sin embargo, as bibliotecas escolares non quixeron deixar pasar ese día, e tamén teredes aí, se abrides o enlace, un montón de actividades dos centros que se fixeron nesas datas en concreto. Ben, nos seleccionamos tamén dúas experiencias que nos pareceron ben interesantes. Vamos a intentar ver un cachiño dun anaquiño dun vídeo que é unha práctica de un centro, neste caso do CEIP de Cervo, que fai unha proposta ao seu alumnado voluntario de seguir sendo acompañantes de lectura, padriños ou madriñas de lectura, e neste caso pois se gravan desde a súa casa os nenos e as nenas léndolle aos compañeros e compañeras un libro que lles gusta. Non sei se podemos ver o primeiro vídeo. No, o segundo, era un pouco ese dai, efectivamente. Boas, Puca. Este é o meu libro preferido porque conta moitas curiosidades sobre distintos países. E eu agora vou vos contar as 10 que máis me gustaron. Alemania, el castillo del rei loco. El excéntrico rey Luis II construyó este castillo de cuentos de hadas en Baviera, en el que está inspirado el de la Bella Durmiente de Disneyland. Ben, pois podemos xa continuar. O certo é que o alumno nos vai lendo o libro, as cousas que a el lle gustaron, e é un dos
exemplos, hai varios no blog da Biblioteca de Cervo en relación con esta experiencia, e nos pareceu moi interesante. Despois aquí tedes unha experiencia que corresponde ao programa de Biblioteca Creativa, que non se abandonou tampouco nestas datas que estuvemos de actividade non presencial. Se fixeron actividades creativas, se seguiron facendo actividades relacionadas coa robótica, aunque en este caso desenchufadas, porque non estaban os robots nas casas dos nenos e das nenas. E tedes aí un exemplo que é o CEIP de Canosarrús, que fixera xusto antes do confinamento un taller con Pablo Otero, donde empezaron a construir binomios fantásticos, relacionados co proxecto de Amar o Mar, no que estaban inmersos, e non quixeron abandonar esa experiencia recén adquirida, e entón propuxeron que os rapaces desde as casas fixeran esos binomios fantásticos, esas creacións artísticas relacionadas con textos, con frases, con libros, fixeran unha intervención cos materiais que tuveran na casa, con materiais de refugallo, con materiais que tuveran nas súas habitacións e na súa vida ordinaria. Aí tamén entraron as familias, claro, a facer esas cousas. Na mirande parte das actividades que vos seleccionamos aquí, se pode desprender delas que os centros fixeron un esforzo tremendo, as bibliotecas fixerestes un esforzo tremendo por manter vinculados os nenos e as nenas ao académico, á escola, digamos, o desenvolvemento dos proxectos que se estaban levando nos distintos, non solamente os proxectos de carácter interdisciplinar, sino outro tipo de actividades que se levaban a cabo no centro, e desde a biblioteca. Por exemplo, non o imos abrir, pero está a vosa disposición porque o teñen no seu blog, o Sobreiral das Palabras, que é o blog da Biblioteca do IES Valadares de Vigo, que ten un banco de recursos para a alfabetización informacional e mediática de moito interese para o seu alumnado, pero na medida en que está na rede tamén pode ser aproveitado por outros compañeros e compañeiras. E despois o que fixemos foi unha recopilación, xa dicíamos, de experiencias que nos parecía que podían ser interesantes. Todas están na página de Bibliotecas Escolares, pero aquí as tedes así un pouco agrupadas tamén e seleccionadas, podría haber máis, pero bueno, por distintos apartados, non? Sí, desde o principio do confinamento lanzamos no foro de Planbe o hashtag de Bibliotecas Escolares Preescolares Galabertas, e aí fixemos unha entrada, que é unha entrada longuísima, porque foi inxente o traballo que se fixo, e todos o sabedes desas bibliotecas, e entonces por apartados, como decía Cristina, fuimos poñendo todas as actividades que íbamos recollendo no foro. E actividades moi variadas, como vedes aí, clubs de lectura, actividades cas familias, traballo por proxectos, a lectura digital. Por exemplo, no proxectos, centros que continuaron cos seus proxectos de alfabetización informacional, por exemplo, esta experiencia do CEIP Nicolás del Río, que estaban traballando os mapas e os compases. Bueno, son algunhas experiencias, xa digo, de Alfin, que son quizás un ámbito ben interesante sobre o que logo incidiremos. Houbo así, sobre todo, por exemplo, recollemos algúns centros que continuaron os seus proxectos de carácter interdisciplinar e logo foron difundindo nos seus espacios web os resultados deses proxectos ou os distintos momentos dos procesos. Recomendamos, non o imos abrir agora, que non nos vai dar tempo, pero recomendamos esa experiencia de intercentro entre o CEIP Nicolás del Río e o IES Punta Candieira sobre a recollida de vocabulario, de léxico local, que, ademais o vídeo é precioso, non se ve os nenos e as nenas e os mozos e mozas como están explicando, eses termos propios da comarca que foron recollendo. Despois tendes tamén experiencias de alfabetización informacional e mediática ben interesantes, recollidas. Aí vamos a seguir un pouco. María? Sí, e, nesta diapositiva tedes arriba de todo os retos. Eso foi unha cousa que, nos sorprendeu moi gratamente porque foi un éxito de ventas nas ofertas que se fixeron desde as bibliotecas escolares. Retos que se lles propuñan, claro, eran retos que a maioría se resolvían en familia. Entón, foi tamén hai un pouco a implicación de toda a comunidade educativa. E retos un pouco que tamén facían salir dese estricto currículum académico que os tiña
tiña atados ás actividades que tiñan que facer diariamente, conectándose co titor ou desde a aula habitual, entonces eran como cousas un pouco máis divertidas, pero que non deixaban de ser actividades de investigación e de aprendizaxe. Temos tamén experiencias de radio na Biblio, de bibliotecas inclusivas, de biblioteca creativa, é dicir, ningún dos programas que hai se deixou. Eso está claro. Quen quiso facer, fixo. Houve mesmo algún centro que inaugurou a súa radio en ese período de confinamento. O David Rasal de Cambre, que xusto entrara este curso no programa e todavía non recibiran a formación, pero non fixeran nada máis. Entonces, desde a casa lanzaron para poñerlle para facer unha mascota, para o nome da programa de radio, e o seu primeiro programa de radio o fixeron no confinamento. Ben, e desde a asesoría, ao mesmo tempo que íbamos observando toda esta actividade e recopilando todas estas experiencias, xa digo, que están todas recollidas na páxina de Bibliotecas Escolares, pois ao mesmo tempo, xa segundo iba avanzando o curso e prácticamente vendo que iba rematando, pois o que fixemos foi lembrar aos centros cales eran, máis que lembrar, recomendar que a hora de preparar a programación do ano seguinte e a hora de preparar a memoria do ano escolar que remataba, nos fixásemos nalgúnas cousas, nalgúns aspectos que parecían importantes á vista do que nos estaba pasando e do que nos podía pasar nos seguintes meses. Entón, se propoñíamos unha valoración, fixándonos en algúns puntos en concreto. E, máis adiante, entre tanto, seguíamos recollendo boas prácticas, en este caso tamén de voluntariado, por exemplo, do IES Universidade Laboral, e fixemos unha proposta tamén desde a asesoría a hora de revisar esas líneas prioritarias para o ano seguinte, que é este curso no que estamos, no que recomendábamos poñer o foco en dous aspectos fundamentales. Sí, eran as dúas ideas forza, como pon a diapositiva, sobre as que convidábamos a reflexionar e a encarar un pouco o programa a este curso no que agora estamos. Primeiro, que a biblioteca continuase sendo o viveiro de cidadanía, que foi o lema do curso pasado, precisamente, e que se puxo en valor máis que nunca na situación que vivimos. E, é dicir, unha biblioteca que siga sendo un espazo de encontro, aínda que o encontro non poda ser físico, pero sí que pode ser de outras moitas maneiras, que siga sendo un espacio de acollemento de toda a comunidade educativa, un espacio non que non se deixa ninguén fora, de participación de todos, de desenvolvemento do espírito crítico. E o segundo punto que é importantísimo e que xo vimos claramente todo o que ocurriu, a importancia e a urxencia da alfabetización mediática e informacional. Despois, nunha diapositiva, tedes unha recomendación dun artigo de Mónica Muñoz que falaba das oportunidades que deu todo isto para a alfabetización. É dicir, ten que haber uns programas potentes de alfabetización en medios para o noso alumnado. Facilitar tamén os dispositivos que temos nas bibliotecas para o alumnado que o precise. E, sobre todo, o traballo coas noticias falsas, que a información máis importante e necesario que nunca. Todos coñecedes xa que para empezar o curso tamén demoslle difusión a unha carta de navegación que viña sendo esas líneas de traballo nas que seguramente era necesario incidir que xa estaban recollidas en esas ideas forza que comentaba María. A principio de curso, a Dirección Xeral de Centros e Recursos Humanos publica as súas instruccións para o funcionamento, organización e funcionamento da biblioteca escolar e aparece unha cláusula específica na que se sigue, unha cláusula específica, en relación coa situación ocasionada pola pandemia e na que se volve a incidir, xa digo, nesas instruccións, en que a biblioteca escolar debe seguir a ser, na medida do posible, o espazo de referencia para a lectura, para a información e para as aprendizaxes. Por outro lado, tamén desde a asesoría... Desde a asesoría se fixo, outros documentos que tedes aí, que se vos enviaron e que están colgados na páxina, enfocando todo isto en positivo, é dicir, non pensar no que non podemos facer na biblioteca, sino pensar en todo o que sí se pode facer. Está clarísimo que sí se poden facer moitas cousas, respetando todas as instruccións e protocolos que se nos dan desde a Consellería, e que se fixeron moitas cousas cando non tiñamos o espacio físico da biblioteca, durante os meses que estuvemos na casa, está claro que agora sí que se poden facer.
E o curso empezou e todo empezou a funcionar e dimos a coñecer o lema para este ano de Xeografías Lectoras. Porque este lema, así moi rapidamente? Porque pensamos que xustamente esa época que vivimos nos orientaba a volver ao orixinal, ao principal, ao fundamental, que é a lectura e a lectura crítica e a construcción do lector e da lectora, non? Xeografías Lectoras, ese cartel que tedes todos nos centros, dibuixado ou ilustrado por Bea Lema, e ao mesmo tempo recollimos boas prácticas de radio en época de confinamento, tamén un documento que tendes na página de Bibliotecas Escolares. O programa de Radio na Biblia botou a andar, saiu a convocatoria da Biblioteca Creativa, a convocatoria do Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares xa estaba, a principio de curso xa estaba resolto prácticamente, é dicir, desde o programa de Bibliotecas Escolares todo comezaba coas debidas adaptacións, coas debidas prudencia, etc. etc. Tamén a formación para nós foi un reto, como está sendo para vos atender a estas actividades de formación, foi un reto organizalas, levou o seu tempo, pero tamén fixémolo con moitas ganas e con moita ilusión. Un vai xa aló, que é a actividade de biblioteca creativa, que tendes todos os recursos xa subidos á rede B, os vídeos, todo, e como estarán tamén os desta actividade que hoxe iniciamos, non? E os centros tamén empezaron a súa actividade. Sí, a verdade é que levamos, xa recibimos a final de curso, cando se mandou a carta de navegación, aló polo mes de maio, xa recibimos a finais de xuño, en xullo, porque aí estabades todos nos centros preparando cousas, algúns protocolos, non? Pero agora volvimos a recibir protocolos, temos reprotocolos, reprotocolos do reprotocolo, porque claro, as cousas foron mudando, cando entramos nos centros xa tamén houve cousas que parecía que non se podían facer, pero logo sí. E, bueno, a entrada onde está todos os protocolos é unha entrada longuísima e aí xunto os protocolos, que a maioría, como os que vedes aí, son moi visuais para que todos entendan o que sí se pode facer, e tamén está a parte de formación de usuarios. Evidentemente, a formación de usuarios este ano non se pode facer presencialmente ali por os grupos burbulla, pero os centros idearon outras maneiras de facelos. E tamén os voluntarios empezaron a traballar nas algunhas bibliotecas. Por exemplo, temos o exemplo deste vídeo dos nenos e nenas voluntarios de Biblioteca Escolar do CEIP de Leirado que nos inician nas boas prácticas en relación coas medidas higiénicas necesarias para utilizar a biblioteca. Vamos a velos un chisquiño. Xa sabedes que este ano comeza un curso un pouco raro e Pacho nos recibe con máscara. Porque xa sabedes que hai un virus por aí e hai que ter moito cuidado para que non entre na escola. Imos ver como podemos facer para usar a nosa biblioteca. O primeiro é higienizar as nosas mans por dentro, por fora, por o medio e unha volta. Pero ainda así temos que tocar o menos posible. Os préstamos e as devolucións só se poden entregar ou coller con a vosa titora. E que podemos facer no recreo? Teremos un día para vir, que podelo consultar afora no tabuleiro e son os cursos de primaria. E podemos tocar o menos posible. E podemos mirar, sí. E podemos coller. Só con moito cuidado, escolleremos un sitio cómodo para ler. Os asentos non se poden mover, é só unha persoa por asento. Bueno, deixámolo aí, pero continúan eles coas súas recomendacións para usar a súa biblioteca. A ver se son capaz de pasar de... Bueno, ahora. Foronnos chegando outras, recursos que foron creando as bibliotecas, como esta Biblio con Dinosaurio, que é do CEIP Condesa de Fenosa. É un documento que, cando vos acerquedes aquí, debaixo de cada un deses dibuxiños hai unha recomendación, hai un recurso, unha formación de usuarios ben interesante. E queríamos abrir un poquinho que é do CEIP de Graxal de Cambre, no que queremos
facer fincapé, escollímolo porque fala do espacio creativo, porque o espacio creativo tamén está funcionando en moitas das bibliotecas escolares do país e, ademais, facemos fincapé en este vídeo que hai unha colaboración especial dun pai da comunidade educativa que é quen fai a traducción á lingua de signos. As portas de entrada e saída están señaladas. Para entrar na biblioteca é obrigatorio o uso de máscara e botamos xel antes de entrar. Lembra, temos que manter a distancia de seguridade e desinfectamos os materiais despois de usalos. Temos moitos materiais para manipular e así complementar a información dos libros. Temos espazos en mobiliario moi versátil que nos permite realizar diversos agrupamentos. Ben, escollimos, podedes, a ver se somos capaces de pasar. Aí, perdón. Ben, decía que, por exemplo, vendo ese vídeo, nos podemos asomar a unha biblioteca creativa, que además está en pleno funcionamento, evidentemente, con certas medidas. E nos pode dar pistas tamén, non? Sobre algunhas cousas. Bueno, e aquí temos dúas fotografías de dous institutos, o Valadares de Vigo, bueno, cos protocolos, cando empezaron a colocar todas esos xeles que xa forman parte das nosas vidas, e outro é o IES de Brión xa funcionando, sabedes aí os rapaces dentro da biblioteca e cas normas á vista antes de que entren. E esta, bueno, o cartel do Instituto das Dormideras de Coruña nos pareceu, bueno, tamén relevante porque esa biblioteca está ocupada por un aula, pero, bueno, eles siguen traballando e, como din o pé do cartel, se nós non podemos ir á biblioteca, pois a biblioteca irá a nos. É dicir, que, aínda que o espacio físico non este disponible, se sigue traballando. Logo tamén tedes aí, que podedes ver, o plan de lectura anual do CEIP de Milladoiro, de Malpica, no que inclúen, aparte de todo o traballo do plan de lectura anual, pois aí inclúen o protocolo e as normas de biblioteca para este curso. E, bueno, as familias que deben estar en todo. Entón, aí tamén tedes o CPI da Cañiza, que fixo un videotutorial para as familias, precisamente sobre as normas, para asegurarles que a biblioteca é un sitio tan seguro como as aulas onde van a estar os seus fillos e fillas. Houbo varios institutos, escollimos aquí dous exemplos. Bueno, no caso de Punta Cantieira, me parece que hai, perdón, a ver, aquí, a ver, sí. No caso de Punta Cantieira, bueno, é un PowerPoint no que eles explican as normas da biblioteca para estes momentos, pero tamén puxemos outro exemplo no que queríamos, neste caso do IES a Xunqueira de Pontevedra, no que, como moitos institutos, teñen habilitado un sistema para o préstamo a través de correo electrónico e que é unha idea para os que aínda ao mellor esteades pensando como poder habilitar este tipo de servizos da biblioteca escolar, non? E, bueno, como sabedes, este é o CEIP Enrique Barreiro Piñeiro de Cambados, como teñen todo sinalizado e accesible para que todos sepamos como hai que actuar dentro do espacio da biblioteca.
E este é o cartel tamén cas normas que teñen eles. Como vedes, os cartéis dos centros de primaria son uns cartéis moi sinxelos e moi visuais para que todos teñamos claro que sí podemos facer dentro da biblioteca. E despois escollimos algunhas experiencias xa actuais, xa en pleno funcionamento das bibliotecas escolares, en este caso, en relación coa alfabetización informacional e mediática. Ese ámbito de traballo urxente e imprescindible, según nos foi demostrando, pois a pesar de todo, por moitos esforzos que fagamos, a realidade é tozuda e nos demostra que algo que vimos dicindo e no que vides traballando moito desde as bibliotecas escolares, pois non estábamos demasiado errados. O que pasa que agora se nos agolparon as necesidades. Hai bons exemplos nas bibliotecas por todo o país. Escollimos algunhas delas porque precisamente poden dar pistas, non? Nos parecen boas prácticas. Por exemplo, o CEU Nicolás del Río, de Cedeira, que está traballando cos rutinas de pensamento, que non vamos a abrir, pero sí que tendes bueno, pues en esta diapa hai como unha explicación, máis ou menos un resumen de que entenden eles por rutinas de pensamento. Algúna outra experiencia, María, que queres comentar? Bueno, tedes aí tamén a do Alfonso Daniel Rodríguez Castelao de Navia, en Vigo, que eles fixeron tamén como acceder a aula virtual, é dicir, tutoriais que se fixeron desde a biblioteca. O CPI Suárez Marquer, que fixo unha entrada moi interesante para as familias, como tamén un tutorial de como eles poden escoitar todos os programas, porque un dos centros potentes do programa Radio na Biblio fan podcast con bastante frecuencia, entón, como as familias poden acceder a escoitar a eso. E aí tedes o pé da diapositiva, o texto que vos decíamos antes do artigo de Mónica Muñoz sobre as oportunidades do Alfin en tempos de confinamento, que é unha lectura necesaria que nos invita a reflexionar tamén. E que incluso Alfin é unha oportunidade neste momento para seguir dándolle sentido á biblioteca escolar. Ese exemplo que poñía María en relación do Suárez Marquier sobre traballo dirixido especificamente ás familias, escollímolo precisamente como un bo exemplo de algo que, bueno, pois a realidade tamén nos amosou, que moitos nenos e nenas teñen axuda nas súas casas porque as súas familias poden ter máis recursos, pero non tanto polos recursos ás veces como pola, digamos, interese, competencia dos adultos que están con eles na casa e para poder axudalos. E, por tanto, a biblioteca, como o conxunto do centro, pode contribuir a esa formación en medios e no traballo coa información das familias tamén, daquelas que polo menos están máis necesitadas desa competencia. Ben, e hora de ler, e a lectura, e hora de ler que moitos centros recoñecen agora que é unha oportunidade para esta redistribución de grupos, horarios que houve que facer ao longo do curso, E cando a hora de ler se estaba pensada, organizada nos centros, pois resulta que é un instrumento máis para que pode contribuir a mellorar esa organización horaria e de grupos, Sí, aí por exemplo, se entrades no CEIP de Leirado, pois veredes que, bueno, aí tamén teñen un pequeno vídeo onde les dan a benvida aos nenos e tamén onde amosan, pois, como esa hora de ler permita entrar escalonado no centro e é un momento como de entrar máis relaxados e de xa poñerse as tarefas, bueno, pois con un ambiente máis distendido. Algo que, por certo, ben sabedes todos os que levades tempo poñendo en práctica a hora de ler, ese tempo para a lectura libre en horario lectivo, que aparte de outros beneficios, mellora moitísimo o clima do centro, non? É sempre unha das, cando se fai a avaliación de hora de ler, é sempre unha das conclusións que saca o profesorado respecto a este tema, non? Hai varios exemplos que non sei se poderíamos abrir algún, por exemplo, o de Lamas de Abade, comenta María, a ver se son capaz. Bueno, o CEU Lamas de Abade fixo para o día da... É o que está ao final, abaixo de todo. A ver se son capaz. Fixo con motivo do Día das Escritoras, pois fixo un videoxogo. Entonces, as aulas recibían unha maleta con libros de escritoras galegas e logo o alumnado tiña que mostrar a súa competencia a través do traballo que fixera con esas lecturas en ese videoxogo. Algunha das escritoras
Eles lanzaron no Twitter tamén esta experiencia e algunha das escritoras galegas que aparecían aí, pois probaron a facer o xogo tamén na casa, con máis éxito ou con menos, claro. Bueno, a ver se somos capaces de volver a Diapa aí. Ben, temos máis exemplos. Gustábanos moito esa fotografía na que se ven os nenos e as nenas no patio, non? Aproveitando, bueno, mentras non nos choveu, mentras non nos choveu, e os días que non chova, pois que se poden aproveitar eses espazos que algunhas bibliotecas teñen e tendes creados, non? Aproveitando, pois, os patios da biblioteca. Bueno, tamén na anterior había a experiencia de Oies Baladares que convidaba a sacar os libros fora, se titula así precisamente, é dicir, a levalos fora dos espacios da biblioteca, de repartilos por todo o centro, por espacio exterior, pero que os libros se movesen. Sí, eso é algo que estamos vendo en la maior parte das bibliotecas, non? Que están facendo un esforzo os equipos de bibliotecas por intentar que os libros, os materiais cheguen a todas as aulas de alguna maneira, non? Non sei se algunha experiencia máis que podamos... Bueno, aí, en esta diapositiva, é un pouco un resumen así que podedes entrar. Hai varias experiencias dos centros que están co programa de lectura digital el B2, non? Fixeron tutoriais, xa se fixeron tutoriais durante a época tamén do confinamento para saber como actuar con esta plataforma, e logo outros exemplos de actividades, como por exemplo a de Barrio Novo, que tiña unha actividade xa sistematizada, que eran os martes de Poesía Express, onde reunían a todos os rapaces e as rapazas na biblioteca, e agora que o fan de xeito virtual. A lectura se fai desde o espacio da biblioteca, pero se reciban cada unha das aulas. Eso tamén está ocurrindo en moitos centros que as lecturas que facían as familias. O que están facendo é convidar as familias a ir á biblioteca a ler, e leen co seu neno, coa súa nena, e eso se retransmite ao resto das aulas do centro. É dicir, sigue estando aí a biblioteca como espacio físico, se sigue recibindo as familias, pero a lectura se fai de outra maneira, pero se siguen facendo. En grupos máis pequenos, todo moi controlado, pero non hai por que deixar de facelo. Tamén estamos vendo que se están poñendo en marcha os clubs de lectura. Antes incluso de que saíra a convocatoria deste ano, que como sabedes se retrasou un pouquiño, pero, bueno, incluso algún centro de... Bueno, sabemos que hai clubs de lectura en centros de primaria, pero concretamente temos o exemplo do CEIP de Laredo, que puxo en marcha un club de lectura virtual para o seu alumnado, non? E outros que están en pleno funcionamento, como podemos ver, pois ese cartel de difusión da actividade do Club de Lectura do IES de Brión, e, bueno, pois aí tendes exemplos de outros que se poñen en marcha, non? É dicir, bueno, pois sabemos que os clubs de lectura están xa en funcionamento e, bueno, decir que a convocatoria, aínda que saiu tarde, pois hai un bon número de centros. En este momento creo que son 216 solicitudes, co cual, bueno, pois estamos vendo que é algo que tamén, o sea, as bibliotecas e os clubs de lectura continúan. Coas debidas adaptacións? Sí, efectivamente. Sí, bueno, e continúan o resto dos programas. Aí tedes o Radio na Biblio, tedes aí unha foto do IES Punta Candieira, que levou un dos premios do concurso de podcast de Radio na Biblio, que sabedes que facemos en colaboración ca Radio Galega, que se prorrogou un pouco no tempo para que se pudera a facer hasta finais de outubro. Este instituto, pois precisamente vedes a nena ca máscara porque o fixo agora mesmo no tempo de confinamento. As radios tamén, cos seus protocolos, con alumnado en grupos burbulla, coas medidas de desinfección, pero que siguen funcionando. E tamén tedes aí o CEIP Canos Arús, que aprazara tamén, adiara a formación que tiñan con Sole Felloza, era isto, non? Sí. E acaban de facer agora tamén o mismo, respetando os grupos, pero sigue todo adiante. E sigue tamén o programa de Biblioteca Creativa, como vimos hai uns días na actividade de formación que tivemos, non? E está en marcha. Gustaríanos abrir os recreos creativos. Non sei se serei capaz ou se me terán que axudar. É que eu desde aquí casi non vexo... Poderedesme abrir o enlace que pon recreos creativos, sí? O último. Aí. No, o último de todo. Aí. Más que nada porque ten imaxes como moi significativas, non? É dicir, en esa organización
Sabemos que é un reto importante este ano a organización dos equipos de biblioteca, como organizar os tempos e os espacios para que o alumnado na súa meirande parte poida aproveitalo e poda aproveitar a meirande parte dos recursos, justamente, non? Pero é certo que os espacios, cando son grandes, abertos, cando o mobiliario está pensado justamente para poder diversificar as actividades, etc., pois claro, todo iso axuda, non? Pero ben, é un reto tamén para o conxunto dos centros seguir avanzando un pouco nesa línea, non? Si podemos seguir xa na... En este aspecto tamén houve centros que non fan as actividades de Creativa aí, o que fixeron foi repartir material polas aulas para que os nenos seguisen tendo a súa disposición todos os materiais que están en eses espacios creativos e que se sigan utilizando. Sí, sin a etiqueta ou coa etiqueta de recreos creativos, quería incidir aí tamén un pouco no que dicía, que nesa organización a maior parte dos centros tuvestes que, digamos, poñer quendas para uso do espacio da biblioteca e dos recursos pois ao longo da semana. Ben, pois hai que facelo así, non queda outra, pero polo menos que se siga facendo, que se sigan utilizando e que se sigan aproveitando, non? Despois, decíamos, bueno, en realidad utilizamos o mesmo exemplo, en canto a imaxe, hai máis exemplos, da importancia de reforzar a conexión coas familias a través da biblioteca escolar, como se fixo no momento do confinamento. As bibliotecas escolares galegas foron un exemplo de actividade en este sentido nos meses de final de curso pasado, non? Como se aproveitaron digamos, os retos, as actividades da biblioteca escolar para manter vinculadas as familias e a través delas aos nenos e as nenas. Sí, houve unha, que non abrimos, que estaban nas diapositivas do principio, que é do CEIP da Cristina de Carballo, que foron as receitas saborosas, que se chamaba, e foi, a verdade, un reto moi simpático, que tamén anduvo nas redes, que enganchou totalmente as familias, porque era o que decíamos antes, un pouco tamén ese aspecto un pouco máis lúdico, máis diferente, un pouco apartado do que é o estricto currículum, e a verdade é que se entrades en el, veredes maravillas, porque son uns auténticos profesionais, o texto da receita perfectamente escrito, todas as fotografías de todo o proceso, é dicir, parecía dun libro de receitas antigo. E os proxectos interdisciplinarios, coordinados desde a biblioteca escolar, comezan a camiñar. Puxemos aí 2, 3 exemplos do IES Valadares, que ademais toma, como se dice, o toro polos cornos, e xa que esta é a realidade que temos que vivir, pois vamos a ver como a viven os nenos e as nenas, como a poden enfrontar, como desenvolver recursos para poder ser lectores críticos da realidade que vivimos e non solamente espectadores pasivos ou que nos deixándonos levar polos información manipulada, etc. Entonces, bueno, pois é un bo exemplo, no seu blog irán poñendo o desenvolvemento, como acostuman facer, o desenvolvemento do proxecto, e nos recomendamos, por exemplo, este proxecto, pero, por exemplo, no Vista Hermosa de Ourense, xa están traballando sobre a Idade Media, en Barrio Novo tamén siguen traballando. En Barrio Novo, si están como en moitísimas outras bibliotecas, co Camiño de Santiago, como non podía ser menos este ano, e, bueno, pusemos aí ese exemplo porque nesta escola, como moitas outras, os proxectos teñen un pé moi importante que as entrevistas a persoas que podan informar sobre estas cousas. Aquí tedes unha entrevista a Luar na Lubre, precisamente sobre música do Camiño. Unha entrevista que se fixo en formato virtual, é dicir, que sigue accedendo a información con autores ou con persoas que nos informan de outro xeito, pero siguen estando aí na biblioteca. Sí, importante tamén, por exemplo, podémoslo comentar aquí a respecto desto, a xenerosidade que están tendo tamén moitos autores e autoras, ilustradores, que se están aceptando o reto, non? De como facer as súas formacións, por exemplo, a formación en materia de radio ou materia de biblioteca creativa, como preparar propostas que se poidan facer en un momento determinado, se non se poden facer presencialmente, que se poidan facer en formato telemático, non? E a verdad que hai que recoñecer que todos nos estamos adaptando, eles e elas tamén. E non sei se fomos demasiado deprisa, porque me parece que sí, non sei que tempo, non temos un pouco de conexión de tempo, pero podemos comentar algunha cousa. Esta era a nosa diapositiva final, porque pensábamos que a biblioteca sigue sendo e ten que reivindicar ese papel de instrumento imprescindible no centro, especialmente en tempos complexos, como podían ser os tempos de pandemia e outros que poidamos vivir.
Pero para ser así, ten que ser versátil, é dicir, ten que ter claro ese papel non solamente en canto ao mobiliario e equipamento, sino tamén en canto ás actividades, en canto á forma de enfrontar a realidade e o papel que pode ter no centro. Non? Ten que ser resiliente, é dicir, de nada nos vale resistirnos se a realidade se nos pone moi en contra, pero sí a buscar camiños para seguir sendo quen somos, en este caso, ese espazo de mediación coa lectura, coa información e coas aprendizaxes, pero sabéndolle buscar os tres pés ao gato. ¿No? Sí. Despois, debe estar atenta ás necesidades da comunidade educativa. É a única forma en que a biblioteca poida dar servizo á comunidade do centro, é dicir, e poda evolucionar, que é buscando as necesidades, procurando cales son esas necesidades, como se viron agora, podemos poñer algúns exemplos no momento do confinamento e posteriores. Debe seguir sendo mediadora de lectura, mediadora en temas de información, debe seguir sendo formadora. Estamos vendo moitos destes exemplos, non? Como a formación que pode se pode xestionar desde a biblioteca a través de distintos programas, non solamente vai dirixido ao alumnado, sino tamén ás familias, tamén ao profesorado. Debe ser proactiva, non podemos quedarnos cos brazos caídos, non? Esperando que alguén nos resolva o problema, sino que temos que buscar e sair a buscar as solucións ás necesidades. Temos que ser positivos, non lle queda outra a biblioteca, e temos excelentes exemplos en Galicia de bibliotecas positivas que con alegría pois comunican tamén todo o que están facendo, e iso se nota en moitos dos exemplos que vimos. Iso non quere dicir que non leve moito tempo, ni moito esforzo, ni moito traballo, ni moitas horas, non? E non haxa atrancos polo camiño, tamén sabemos que os hai, pero nós tamén pensamos que esta presentación enfocar aquilo que se pode facer, aquilo que se está facendo xa nos centros para animar tamén ao resto e para dar recursos. Non? Os recursos están nas bibliotecas que xa están funcionando, non? As pistas, as posibilidades. E eu creo que esa é... Sí, e o que está claro que este curso, a pesar do cansancio que creo que todos tiñamos, porque foi un no verano, empezouse con moitas ganas. Se entrades na página de bibliotecas, tedes xa un montón de entradas con moitas actividades que se fixeron, todos os protocolos, todas as formacións de usuarios, todas as infografías que se fixeron. Ahora mesmo estamos recibindo, estamos no mes de novembro, no mes da Ciencia en Galego na Biblioteca Escolar, moitas actividades, se fixeron actividades polo Samaín, polo Día das Librerías, é dicir, todas as propostas aí están e se siguen facendo. Entón, creemos que ahora mesmo a xente ten ganas, aínda que este cansada, e o pánico que había a principio de curso foi xa temperando un pouco. O foro está funcionando moi ben, funcionou moi ben durante tamén a etapa do confinamento, e eu creo que iso foi tamén un apoio de uns a outros. Hai moita xente tamén no foro agradecendo o apoio que se dá a través de lanzar un protocolo, lanzar algo que pode dar unha idea para o noso traballo. E de todas as actividades, creo que aí vamos tirando un do outros, e é algo moi importante que non podemos abandonar. Como penso que ainda nos queda un tempo, me gustaría que alguén me dixera canto tempo nos queda. Precisamente pola última palabra que utilizamos para esta biblioteca, para matizar o que é a biblioteca, comunicadora. Unha das cousas que observamos en estes meses é a importancia do blog, a importancia do blog da Biblioteca Escolar. Aqueles centros que seguían mantendo o seu blog, algúns deles o recuperaron, tuveron unha ferramenta á súa disposición para poder seguir comunicándose cos nenos e coas nenas e coas familias naquelas actividades nas que estaban xa, que tiñan programadas, actividades de lectura, os retos relacionados cos proxectos, etc. etc. Sin ese instrumento, as redes sociales todo se evapora, e se evapora dunha maneira moi rápida, e está ben, e as redes sociales teñen unha función. Instagram ten unha función. Decía unha compañeira dun centro que fixeran unha actividade no instituto
e que era os voluntarios, non? Un programa, un concurso literario de relatos cortos, e cando se lles pediu en un momento, e a difusión facíano a través do Instagram, e cando se lle pediu se podían dar a coñecer algúns deses relatos, decían que, claro, que non era a mellor ferramenta para recuperar esa información. Por tanto, e era unha lectura crítica que se facía e consciente, non? Vimos que os blogs, das bibliotecas, os espacios web da biblioteca escolar é unha ferramenta que compre darlle unha volta seguramente, repensalas, pero seguir traballando con elas, porque neste momento foron cruciais. E, de feito, todas esas informacións que nos recollemos e que agora tendes a vosa disposición están porque están ligadas nun espacio web da biblioteca. Sabemos que hai moitas outras actividades, moitas máis das que aparecen na nosa página recollidas, pero ás veces non temos maneira de recollelas porque non están ligadas, non? Porque, entonces hai que repensar ese espazo de comunicación, de difusión, de recollida de recursos externos para poñelos a disposición da comunidade educativa, pero tamén de difusión das propias prácticas de comunicación coas familias, cos nenos e nenas que están, aínda que estén levando, digamos, o que estemos levando unha formación presencial común, non? Sí, houve varios centros que tiraron de esa, que teñen o seu blog ou a súa web moi ben estructurada e que entonces nos primeiros momentos tiraron de documentos que xa tiñan, como era a búsqueda en internet, ou outro, había un IES, que agora non me vai a sair o nome, que o temos... A Xunqueira, que temos un blog moi importante de recursos que o tedes aí enlazado, de recursos mediáticos. Unha das cousas que puxo, que parece así como unha tontería, pero non é, era como aprender a sacar unha foto a un caderno, porque decían que, claro, que lles chegaban fotos dos traballos do alumnado que era imposible correxir aquelo. Entonces, cousas así moi básicas, pero que teñen todas xuntas nun blog, e os que xa tiñan cousas feitas tiraron de todo ese traballo que xa tiñan estructurado. Por iso, que decía Cristina, é moi importante. Canto mellor estructurado, maior repositorio sexa o noso blog, imos a ter moito traballo feito para ocasiones que, esperemos que non se repitan, pero que pode ser. Pero que nos van a seguir sendo útiles, inda que a situación se normalice, non? Nesa normalidade que non sabemos como será. E non solamente, creo que hai outra cousa, non sei se estou improvisando, pero creo que o temos comentado entre nos moitas veces, que tamén aqueles foron fortes e tuveron recursos para poder enfrontar estas situaciones, e están os tendo, aqueles equipos de biblioteca que teñen ben estructurada e ben distribuída as súas tarefas. Seguramente, con as cousas que estamos comentando, por exemplo, con isto do blog, algún compañero ou compañera que nos estea vendo pode decir, sí, pero non teño tempo para eso. Claro, pero para eso son os equipos. Si unha das cousas que caracteriza as bibliotecas escolares que están, digamos, que teñen unha actividade máis madura, por decirlo de alguma maneira, ou máis activa, e unha das cousas é que o equipo existe, está estructurado, teñen distribución de tarefas e a nós mesmos nos sorprenden a cantidade e calidade das actuacións que levan a cabo precisamente a redistribución dos tempos entre eles e das tarefas. O sea que é tamén unha recomendación para estes tempos complexos onde temos tanto traballo por repartir. Sí, e donde este ano somos conscientes de que hai menos horario. A veces non hai horario, tamén somos conscientes de eso. O horario é despois na casa, non? Pero, que sí que é importante. Sí, eso quedou clarísimo. Nos centros que tiñan equipo con tarefas distribuídas foron os que puderon levar adiante, continuar dun xeito diferente, pero a programación que tiñan para o curso. E despois, polo que acabamos de ver na sesión plenaria con Inés Dusel, hai tamén máis pistas para cales son as funcións da biblioteca nestes tempos que nos veñen, non? Que con todo maior presencia do digital, pero claro, os estudios hai que din que a maior lectura digital, maior necesidade de competencia informacional e mediática e de competencia digital. Por tanto, temos unha cantidad de traballo por facer que non nos queda outra que poñernos a elo. Non sei se queres comentar alguna cousa máis. No, respecto a eso que decías, desde que empezamos, desde que empezou todo isto, empezamos o curso, hai moito run de non temos equipos, non temos equipos, non temos equipos. É importante ter equipos, pero é importante tamén saber
utilizalos, non? Entonces, aí esa brecha que se había, que moi ben decía Cristina, a veces non é simplemente unha brecha só económica, sino de que, sobre todo nos cursos máis baixos, a familia te sepa acompañar en ese proceso de estar aí diante de un ordenador, recibindo a túa clase ou accedendo a aula virtual, pois está claro que aí queda moito traballo. É dicir, é importante ter o equipo, pero se non o sabemos utilizar, pois de pouco nos vale. É dicir, que a alfabetización informacional e mediática é para todos, é para os nenos e nenas, é para o profesorado e é para e para as familias, na medida en que poidamos chegarnos a elas en este momento imprescindible. E vos animamos tamén a que tiredes por aí. E a lectura, o lema deste ano xustamente das bibliotecas escolares, as xeografías lectoras na biblioteca escolar, tamén, en breve, na medida en que poidamos, vos iremos dando materiais de apoio para levar a cabo actividades, actuacións en ese ámbito. Xa hai algunhas pistas na entrada da páxina de bibliotecas, pero afondaremos un pouco por aí, pero xustamente porque se fai evidente que un lector crítico e competente ten máis recursos para enfrontar situaciones como as que estamos vivindo. Así que, nada, ánimo a todos e nos quedamos aquí. Sí, eu creo que sí. Saúdos a todos.